días a todos. O meu nome é Antonio García e vou presentar este proxecto que trata sobre a transmisión de enerxía a distancia con alta potencia e eficiencia. O problema que pretendemos resolver é como transmitir enerxía a vehículos e dispositivos espaciais onde a radiación é escasa ou nula. Por exemplo, na cara oculta da Luna, como podes ver, este foi a sexta misión china que estivo moi pouco tempo porque non teñen capacidade e non se poden por cables. Outra posibilidade de poder ter enerxía na Terra é aproveitar a enerxía que hai fora da atmósfera. A enerxía que nos manda o Sol é 24/7. Temos enerxía permanentemente de forma predecible. O pequeno problema que hai é como pasar esa enerxía a Terra. Básicamente, solamente hai dúas formas. Ou por microondas ou por luz. Hai 4 órdenes de magnitude de diferencia na longitude de onda e, polo tanto, os emisores, bueno, non ten un puntillo aquí, os emisores de microondas son esa pequena anteniña que ten aí do primeiro experimento que fixo a NASA, de microondas. As fotos que temos na dereita son por luz. Algúns son infografías, o que comprobamos é que o receptor de luz é moito máis pequeno, 4 órdenes de magnitude. Esos son experimentos nos que non teñen ni moita eficiencia ni moita potencia. O problema que estamos resolvendo é poder convertir con moita eficiencia e con moita densidade a potencia que estamos transmitindo, de tal maneira que o receptor que estades vendo nesa imaxe teñamos unha parte moi pequeniña. Unha parte moi pequeniña significa mandar moi pouco peso e moi pouco volumen ao espacio. Eso significa unha forma de coste brutal. Por outra parte, tamén esta tecnoloxía basada en silicon carbide, que é un material novo, é moito máis amigable co medio ambiente que as tecnoloxías basadas en arsenuro de galio actuais. Tamén permitiría aumentar considerablemente a vida dos dispositivos espaciais. As naves, en moitos casos, teñen baterías ou células solares que se degradan debido ao efecto da radiación. Con esta tecnoloxía que nos propoñemos, se podría mellorar considerablemente a súa vida útil. Respecto á financiación que temos conseguido actualmente, temos 4,7 millóns da Comisión Europea dun proxecto Pathfinder para desenrolar esa tecnoloxía, temos do Ministerio de Ciencia e Innovación 330.000 euros e temos ca Axencia Espacial Europea un contrato de 160.000 euros. Queríamos ter máis financiación para poder desenrolar totalmente a tecnoloxía en Galicia, non a través de varios partners que vos contaría a continuación. Tamén nos gustaría caracterizar completamente a tecnoloxía que desenrolamos na nosa rexión a nivel de estudios de temperatura, radiación, presión e demais. Nos gustaría acudir tamén, estamos acudindo de feito a convocatorias público-privadas e de feito o pasado 20 de novembro en Bremen acudimos ao Día dos Inversores en Tecnoloxía do Espacio da Comisión Europea que dentro da iniciativa Cassini dispón de 1 billón de euros para axudar as startups e o emprendemento en tecnoloxías do espacio. Europa ata foi moi pouco tempo, dependía basicamente da tecnoloxía que se facía en Estados Unidos e en China e, obviamente, creo que nos está sendo bastante claro a todos que temos que ter un poquinho máis de independencia, non só en electrónica, sino tamén no campo espacial. Este proxecto que xa temos concedido, o máis importante, de 4,7 millóns, estamos coordinando dende a Universidade de Santiago de Compostela os outros 6 partners. En todos estes partners europeos vamos a facer o desenrolo completo da tecnoloxía, sen depender de ninguén máis. Dende Santiago vamos a coordinar as propiedades dos materiais, o diseño do dispositivo e todo o proceso. A derradeira parte sería a validación no laboratorio. Este é o crecemento da tecnoloxía de transmisión de enerxías en cables dende o ano 23 ao ano 30 con un crecemento do 21% estimado, sen ter en conta a nosa tecnoloxía, obviamente. Iso é unha cousa aparte. Que clientes temos na nosa tecnoloxía? Bueno, pois temos acordo con a Axencia Espacial Europea, que como xa vos contei. Temos contactado tamén con NASA e con Thales Corporation. Thales é a principal empresa europea de tecnoloxías de defensa e do espacio. Tamén temos contacto con outras empresas que non me dá tempo a contar. Cal é a nosa visión de futuro? Non somente temos aplicación fora do espacio, queremos aplicarlo tamén na Terra. Por exemplo, o noso caso é transmitir enerxía a demanda e sen cables. Como podes ver aí, queremos aplicar, por exemplo, a drones, bueno, non teño aquí punteiro, a drones ou a drones acuáticos, a drones aéreos. Tamén queríamos transmitir enerxía a sitios onde non podemos por cables. Por exemplo, na Dana, que nos acaba de comentar o compañero anterior, non é necesario tirar cables. Isto, por exemplo, tamén é un interés moi elevado, por exemplo, por parte do exército americano. Como mandar enerxía a sitios remotos é un problema considerable. Se o podes facer desa maneira, pois sería unha grande ventaxa. Outra ventaxa da nosa tecnoloxía é a capacidade de reducción de residuos electrónicos e a capacidade de extender a vida útil dos dispositivos. Nós non temos por que depender de baterías, basicamente. Contando exclusivamente o equipo de Santiago, temos expertos en electrónica, en robótica, en láseres, en óptica, somos un equipo moi interdisciplinar e creo que contamos con xente suficiente para poder desenrolar este proxecto. E basicamente sería eso todo o que vos queria contar. Moitas gracias pola vosa atención.
Gracias.